No, no, por favor, tú le vas... Cortéis, perdona. Es que si perdo fío, luego eso que tenía aquí un papel para no perderme. Es una cosa que también me joda a mí bastante cuando leemos un vino de mayo. O Carlos. ¿Cómo me chamaches? Javier. Javier, tú. Vale, dime. No, Javier, llamaba a ti. Pero cuando no me conociste, no. Mira que a la locutora antes presentóte como Carlos, pero tenía en la mente Javier. No sé, igual por alguna cosa. No sé en la clandestinidad como seudónimo Javier. Pero yo soy Toño. Toñito. Vale, pero nombre real. Toño. Ah, vale, de acuerdo, pues sigamos, tío. Carlos. Perdón. Comentabas que no proceso dos años 30 falabas de un cierto atentado contra los derechos humanos, pero claro, un atentado contra los derechos humanos no un proceso dos años 30, que como vais a un poco calzón diante de los vecinos, cuando a Carta de los Derechos Humanos de las Naciones Unidas desde diciembre de 1948. Entonces ahí hay que hablar con un poquito de tal, ¿no? No 1917 a 1979, a perestroika, a postura, en ese meridiano podemos decir que aquí podemos ir bastante iletrados, y a mitad de él, si somos analfabetos, comemos lo que produce a terra. Ahí podemos estar cerca. Aproveitando que estamos, e agora podemos pasar o castelán porque xa somos en el estado de bienestar. En el estado de bienestar, aproveitando que xa meteron algunas palitas, se ya metieron algunas palitas en el cajero este, aproveché para tomar una cerveza, 1906, que podía ser, en fin, de San Miguel 1517. Y resulta que en el bar donde paré tenía la revista Interview. Yo pensé que sería mensual, que semanal, tiene la tirada semanal. La revista Interview es una revista hedonista, dedica al cuerpo pues una gran parte de la imagen visual que luego cada uno interpreta individualmente. Cuando estamos en la era de bienestar, interpretamos que la sexualidad es una gran parte del placer que nos proporcionamos a nosotros mismos, drogas propias que no vienen ni de Metama ni de Estambul. Entonces, claro, estamos en otro proceso de pero, la era de bienestar. Total. Antonia, pregunta. Javier, dice que de alguna manera el señor Trump en los Estados Unidos, el asunto catalán, pueden tener alguna relación con estos subterfugios de... Pero cale a pregunta, Antonio. No, a primeira sei cale os derechos humanos e a segunda? No, bueno, a primeira era... Sí, derechos humanos, ahora contesto, pero cale a segunda pregunta que me queres facer? No, queres falar, nada máis? A pregunta concreta é se pensa vostede, Javier, que o goberno do señor Donald Trump ou que fora elixido ou tal eco que se está vivindo en Cataluña, se pode ter alguna reminiscencia no inconsciente colectivo pues para que ahora estemos vivindo esta apertura que estamos como un vivir de sin vivir en Santa Teresa cando o calzón xa hemos meditado. De acordo, vale, contesto, sí, para que poidan falar outro. Mira, o tema dos dereitos humanos é un dos grandes avanzos dos últimos anos, porque a globalización ten cousas positivas e cousas negativas. Este, igual que Internet, é un aspecto moi positivo, porque agora existe un dereito internacional que fai imprescriptible calquer delito que se considere de lesa humanidade. E incluso o xenocidio armenio, que é da Primeira Guerra Mundial, de 1918, se está perseguindo hoxe en día. É dicir, independentemente do contexto de calquera época histórica, hoxe consideramos que toda unha serie de asesinatos colectivos por cuestións ideolóxicas... Déxame rematar, por favor. Déxame acabar, por favor. E entonces,
todo eso se son considerados dereitos humanos independentemente de que o nome a mellor naquela época non se utilizara. Home, era ben coñecido polos rusos a declaración de revolución francesa dos dereitos do ciudadano, eso se ampliou tremendamente. Por lo tanto, sí que podemos falar de conculcación dos dereitos humanos da mesma maneira que no caso da Unión Soviética, da mesma maneira que falamos do xenocidio armenio, que é incluso anterior, ¿no? Logo, de Trán e o seu inconsciente, eu aí pouco podo decir, porque é moi difícil de dilucidar o inconsciente de Trán, e que algo teña que ver coa Unión Soviética, coa Guerra Fría, pois bueno, ao mellor o tema de que ele está buscando, buscou o apoio de Rusia, pero xa non é, Rusia xa non é socialista nin soviética, e é un señor que está ali e que está tan perdido como está o propio Trump na globalización. E queren poñerse de acordo, ou quixeron poñerse de acordo, logo ao final non se entenden, ahora están outra vez a mal. Que queres que che diga? Vivimos un tempo moi convulso. E entonces, nese sentido, tratar de entender as protagonistas individuais de hoxe é moi complicado. Mira, Lenin era fácil, eu fiz un esforzo de entender. Pero a Trump é imposible, e a Putin tamén chega lle ben para entendelo. Entonces, nesos historiadores temos o tema máis fácil, porque nos referimos a historias que xa pasaron e podemos estudiálas no seu conxunto. Completado todo o proceso, calquera lle fallo psicoanálisis a estos que tú comentabas. Bueno, a Trump, e non digamos a Putin. Dime, compañero. Isto, evidentemente, pois, maioritariamente estamos de acordo con usted, pero non se explica moito esa dictadura férrea de miseria tal cual imposta por Stalin, o sea, Stalin, e despois a resistencia en Stalingrado, cando as tropas nazis os tiñan. Eso foi inventado. Creo que se non tuveran fe en sí mismos en que nos gobernar, non houberan aguantado tanto. Outra, a Guerra Fría, hai moitas teorías, hai quen dice que a Guerra Fría ou despois dos acuerdos de Varsovia, cando crearon o terceiro forza para enfrentar o capital. Pero outros pensan que a Guerra Fría acabouse máis ben cando que o Rusia. E que os señores Yeltsin e Gorbachev estaban comprados polo poder económico representado pola tristemente célebre Thatcher, Lech Walesa, desde os astilleros de Yandas, e o Papa Wojtyla, xunto con o Yankee, porque Brezhnev era andou este pus paseando coa súa rancia, a muller, a súa bona, palmeándose, deixándose palmear por todos os cantos. Algunos creen que estaban vendidos esses homens, non? O alcohólico de Brezhnev, que subiu ao tanque no borracho perdido. Pode contestar? Sí, sí, por favor, claro. Tamén gostaríame engadir co que el dicía de Yeltsin, que no marzo do 93 en Rusia, que ainda estaba vixente a Constitución da República Socialista Soviética de Rusia, Yeltsin xa presidente foi deposto polo Parlamento, e Yeltsin posteriormente invadiu o Parlamento a tanques e a bombardeos en contra da opinión pública que quería votar a Yeltsin e manter a Constitución vixente socialista. E despois de invadir o Parlamento, levou a cabo un cambio de Constitución en contra de toda a opinión pública. Entón, sí que eu creo que está algún bravo. Collo as preguntas todas e logo para... Dime. Bueno, felicitarte pola charla, porque nos tempos que corren realmente volver un pouco ao pasado militante, non? Comunista. Algunos se caeron de tener outra posición, porque, bueno, un militei na Unión do Povo Galego, tamén en Madrid, na FUD, bueno. Pero eu creo que
a evolución no contexto do Estado español do Partido Comunista, por exemplo, sobre todo na etapa eurocomunista, ainda non vexo que haxe, vamos, algo autocrítico, non? Referido, por lo menos, a esa etapa, e sobre todo no tocante a este contexto da Unión Europea, porque é a Europa do capital, é dicir, é un monstruo, é moito máis difícil de combatir na situación actual e na perspectiva de globalización. E despois o que queda pendente sempre en este tipo de eventos e de profundizar no marxismo-leninismo, pois é, bueno, a visión de Stalin, claro. Aquí menos mal que non sale tan mal parado, pero é que eu estaba a alguna sesión de charlas aquí no foro que, bueno, salía dali Stalin dictador e hai que verlo no seu contexto, en un contexto donde a mi cadrume, por lo menos, de ver un reportaxe en Londres nos anos 72 sobre Stalin, e era realmente unha visión completamente distinta, ainda dentro dun contexto burgués como a Inglaterra, non? Pero o que a mí me falta sempre en este tipo de charlas é que parece que non hai comunistas. Non, de repente veo o comunismo, de repente, pois, bueno, agora, é dicir, onde están os comunistas, non? Eu creo que podrás estarse de acordo ou non, pois, co proceso chino, co proceso vietnamita, co proceso cubano, é dicir, Nepal vai ganar agora o Partido Comunista nepalí, en Bielorrusia creo que está gobernando o Partido Comunista, en Chipre, ou nas eleccións, digamos, o anterior presidente era comunista, é dicir, hai partidos comunistas que non se sabe moito deles e que son os que quedan, digamos, con poder, ¿no? Sobre todo con esa estrutura marxista-leninista, que pode ser o Partido Comunista Portugués ou o Partido Comunista Grego, pero que despois, o sea, os restos partidos comunistas, empezando por francés, diluíronse. Eu quería un pouco esa referencia enriquecedora no sentido de que o comunismo está aí, é unha alternativa, non? Frente ás democracias burguesas. Porque o concepto do socialismo do século XXI, pois, bueno, aí non hai confrontación, hai confrontación de clase, pero con un aparato do Estado, e escoitando algún teórico do tema este do socialismo do século XXI, pois é, bueno, claro, agora xa Carlitos Lenin, pois non vale, porque agora, pois, con os algoritmos e tal, podemos redistribuir a riqueza perfectamente, entón, pois, xa está solucionado o problema. Eu creo que a confrontación de clases, e sobre todo o papel, non, dos movimentos comunistas no terreo sindical, sobre todo en Europa Occidental, é trágica, porque o pacto social leva a conciliación de clases e, polo tanto, non hai xa perspectiva de masas e, polo tanto, non hai perspectiva revolucionaria. E eso é un montón de cousas que cada son pouco as contestes todas, pero, bueno, bueno, vale. Mira, eu vou contestar as últimas, pois hai máis. Mira, vamos a ver. Primeiro, onde están os comunistas agora? Home, os comunistas do Partido Comunista de Galicia están en Esquerda Unida e en Marea, en Unidos Podemos, as que eu saiba, no? Etc. E na UPDA tamén hai algúns que eu coñezo.
no me digas, están ahí, ¿no? Ahora, claro. Muy desperdigados, ¿no? No, no, actualizados en coaliciones con otros grupos sí, que nacieron, etc. Igual en Francia con el grupo de Mélenchon, ¿no? Etcétera. Bueno, están un poco más separados en Grecia, están en un partido comunista o KKK separado, porque se considera más que nada estalinista, y yo creo que su propio dogmatismo en Grecia lle impidió pues pesar más la situación allí. A lo mejor con aliados como en España, Izquierda Unida de Podemos, a lo mejor aliados Siriza y el Partido Comunista Grego, a lo mejor pues, sería bo para que todas esas cosas que pasaron o que pueden pasar en Grecia. E logo está o problema de identidade, que para mí é moi importante e eu respeto moito. Eu sei que o estalinismo nos meus antigos camaradas medrou moito desde a época que eu era dirigente, moito. O sea, antes a dirección éramos eurocomunistas, ¿no? E entonces o mellor é que se adaptaban á liña de Carrillo e non se manifestaban, e agora eu deixei a actividade política así partidaria de máis de 30 anos, vexo que cando os atopo, pois, pues, mira, agora o estalinismo tal, bueno, me din eso. E eu o respeto moito, entre outras cosas, pues, eran compañeros meus da época da clandestinidade, e respeto a todo o mundo, pero creo, sincero, e o entendo personalmente, por aquilo que dicen antes, un ao final non vai cambiar de vello que pensou sempre, ou non quere, ou non lle apetece, ou é máis feliz así. E non quere saber nada, o mellor, do que pasaba na Unión Soviética. Non queríamos, non se quiso. Eu valoro moito non só a Santiago Carrillo, sino a Dolores Ibarra e aos dirigentes que tuveron o valor, despois do de Khrushchev, de decir o que pasaba ali, ¿no? E aí vamos a outra cousa. Por tanto, respetando moito individualmente a opinión de todo o mundo. E pero non inciso, algunos están porque creen no que están e pensan nos nenos, e nos que están os nenos, os rapaces que están os citados, no calentamento do planeta. Iso non é ninguna historia. Vale, bueno, pero estamos falando do estalinismo. Sí, pero estamos falando do estalinismo. Están porque veron, son xente sana e honrada. Siguen vale. Estando onde estuveron sempre. Exacto, pero o estalinismo non é o camiño, compañeiro, non é o camiño, porque truso moitas fortunas. Eu tratei de ser objetivo, moitas cousas boas e moitas cousas malas. E aquí entramos, non digo que o culto á personalidade favoreceu de rebote a unión de toda Rusia contra o invasor nazi. Entón, ese mérito, desde logo, a Stalin non lle quita ninguén. Hai quen di que foi un desastre como dirigente militar, pero moita xente morreu por Stalin tamén, non só por Rusia, sino por Stalin nas mans dos exércitos hitlerianos. Ese mérito non saiu aquí, pero só dicen, xogou un papel decisivo baixo a dirección de Stalin a Unión Soviética na defensa de todo o mundo, incluído as democracias occidentais, das barbaridades de Hitler. Entón, hai que dicilo todo, pero non hai que esquecer a outra parte. Mirade, a mí me pasou na parroquia donde vivo o seguinte. Ali hai unha bandeira da Guerra Civil nunha capela. A Comisión de Festas de Xente Nova un ano reuniu os veciños e dixo: hai que quitar esa bandeira porque é unha bandeira da Falanxe. Decía o Concello de Vedra aos nosos guerreiros en castelán, etcétera, porque está a Lei de Memoria Histórica e tal. O que pasa é que a Lei de Memoria Histórica non obriga a Igrexa a quitala. E a mí me pediron, que fun como un veciño máis ali, que, bueno, como era historiador, que explicara a memoria histórica. E eu dixenlle: ao mellor moitos de vós foron felices con Franco, pero outros non. Estábamos en contra dele e moita xente morreu, foi torturada por ese franquismo. E iso hai que tener en conta desde o punto de vista humano tamén. E hai que tener en conta todos os que foron as víctimas dos crímenes de Stalin, porque eran xente tamén. E desde un punto de vista humanista hai que tener en conta. E se o socialismo e a esquerda non é humanista, que rayo é? Non se pode justificar en ningún período histórico por moitas cousas boas que fixera. Por desgracia, cando xuzgas unha institución
unha persona, atopas cousas boas que fixeron e cousas malas que fixeron. Pero as malas hai que decilas tamén, sobre todo porque en historia e en política, se non se critican, se poden volver a repetir. E hai que adoptar un punto de vista humanista sempre. Bueno, o historiador está obrigado, pero calquera persona ten que adoptar un punto de vista humanista e poñerse no lugar das víctimas de cada réxime, que a mí non me gusta porque eu non estou de acordo en que Hitler e Stalin foran o mismo, nin cousas desas, porque además é falta de rigor, aparte que Odín se sente normalmente de ideas conservadoras, obviamente. Eso non é certo, pero que a historia hai que explicala na, coas súas luces e coas sombras, seguro, para que non se repita. E logo, o tema da caída do socialismo chamado real, hai que explicalo pola súa dinámica interna. Eso é o de sempre, é dicir, non, é que é imperialismo. Non, caiu porque como un castelo de naipes, así, clac, porque estaba vacío. Xa, xa, tiña interés en que ese... Había, home, Occidente tiña intereses, claro. Obviamente... Pero si non pasaría como en China, que... siguen mantendo certo componente socialista dentro dunha economía de mercado, que poderá, isto xa un tema para outro tipo de debate, se é socialista ou non, pero quero dicir, non caeu China como país, non caeu a China popular, segue existindo hoxendía. Sen embargo, Rusia é o faime rir do mundo, porque non ten nada, é un país gobernado por un presidente tolo, autócrata, que... Bueno, mira, iso non é certo, forma parte dos BRICS, das economías emerxentes, ten un potencial demográfico importante e está con Brasil, coa India e con China dentro dos cinco ou seis economías emerxentes no mundo. O tema é este, que se non estudiamos internamente como pudo caer ese castelo de naipes, o explicamos por razóns occidentales, repetimos o que facía Stalin. O sea, Stalin, cando asesinou e torturou a Arthur Londo, a Zinoviev, a Kamenev, a Trotsky, a Rykov, a todos eles, bueno, a Trotsky mandou unha persona ali que o matou, pero aos outros os torturou antes, e tiñan que recoñecer que eran axentes do imperialismo occidental. Por eso non se pode pasar, non se pode pasar, e non hai nada no pasado que nos pode hacer esquecer eso, porque entonces, non digo por ti, estou falando para os que me están oindo por outro lado, para os que hoxe consideran aínda que o stalinismo é unha opción para a esquerda. Non digo, non confundo o stalinismo con comunismo, que o stalinismo é unha opción para a esquerda. Hai que estudiarlo o período de Stalin no seu contexto, logo cada un pode decidir o que queira, pero eu creo que volver ao pensamento dogmático non é un camiño, porque a historia demostrou que iso leva a desastre, por non falar de Camboya e outros máis, que non foron os únicos delitos que se cometeron desde como delitos de lesa humanidade por parte de partidos comunistas, tamén a Igrexa Católica, algo se dixo, a Igrexa Católica cometeu barbaridades, pero bueno, deu disculpas históricas en algún momento, por lo menos no tema da Inquisición. Non hai institución, nin fenómeno político, nin fenómeno histórico que non teña máis dunha cara. E vamos a estudiar todas as caras e logo decidir. Pero se se quer un mundo mellor, non se pode justificar nin tapar as barbaridades que se cometeron tamén dende o punto de vista occidental na Segunda Guerra Mundial, como as bombas atómicas, como xa dixes. A min, Yeltsin, en fin, teño opinión que podedes imaginarvos, etc. Non, é dicir, aí ese non é o tema, se comportaba, pois, como se comportaba, era máis unha persona que non era precisamente un exemplo de comportamento, incluso no privado e no personal, etc. Entón, nese sentido, por aí non vai o tema. O tema é que o marxismo, e particularmente a historia, seña marxista ou non seña marxista, ten que estudiar os mecanismos que levan a que os resímenes sociais ou os resímenes políticos, mellor dito, se casa, nacen, se desenrolan e morren todos, sin excepción, non hai un que seña eterno, ni siquiera o propio capitalismo, que ten solamente século e medio de historia. E bueno, non sei,
Dime. Esto falta, me falta una faceta para justificar un poco porque dura 80 años también. Hay un aparato de adoctrinamiento y de... Quedan 8 minutos, quedan 8 minutos. Adoctrinamiento. El comisario político, los generales de la Segunda Guerra Mundial tenían un comisario político. La burocracia era para cada 2 habitantes un burócrata. En los años 30. El adoctrinamiento crea un supuesto patriotismo. Y en que el desertor lo fusilan. De acuerdo, pero muchos morreron por Rusia. Algunos por Stalin. Sí, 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 por Rusia, sí. De acuerdo, pues... Y si se atrevía a morir, por otro motivo, moría por Rusia. Bueno... Se mueren las masas, hay que moverlas, se mueren por lo que se quiera en el... No le quitemos mérito a pueblo ruso. Una loita contra Hitler y Mussolini. Bueno, muchas gracias por la vuestra presencia. Y hasta próxima vez, y gracias de nuevo a Luis Alís y a Fórum Metropolitano por esta oportunidad de hablar de historia y de la Revolución Rusa aquí en La Coruña.